El presidente de la Junta, Alberto Núñez Feijó, ha denunciado que Galicia dejó de recibir por parte del Gobierno del Estado un total de 828 millones de euros que le corresponden de acuerdo con el sistema de financiación autonómica del conjunto de fondos repartidos hasta el momento para superar los efectos de la pandemia. Por otra parte, habló sobre la evolución epidemiológica de la comunidad, centrándose especialmente en los jóvenes y el botellón. Podemos decir que a día de hoy los menores de 40 años que no están aún vacinados. son, sin dúbida, os que máis nos preocupan. O grupo de risco, que en su día foron os maiores, agora mudou, e o grupo de risco son, xustamente, o contrario, os menores. Os menores de 40, e dunha forma especial, polo horizonte de vacinación, os menores de 30 e de 20 anos botellóns un disparate de saúde pública, impropio que se producen nas ciudades, impropio que se mire para outro lado en determinadas prazas e en determinados lugares das vilas máis grandes de Galicia, impropio que eh, vexamos eso con normalidade cando é unha fonte de contagio eh, o epicentro dos novos contagios xunto co ocio descontrolado e eh, a retirada de máscara e o incumplimento da distancia física. Con respecto a los afectados por el macrobrote de Baleares que regresaban hoy a Galicia, explicó el protocolo que va a seguir la Junta.